Estamos na comarca de Celanova, no concello de Cartelle, unha das vítimas dos incendios que están a ocorrer por todo o país. Esta é a terceira vaga de lumes máis grande na Galiza no que vai de década, con case 30.000 hectáreas queimadas. Dende Galiza Nova queremos mandar toda a nosa forza e solidariedade a todas esas familias e veciños que perderon os seus fogares e que están sufrindo as consecuencias destes lumes. Tamén queremos mandar o noso recoñecemento ao persoal de extinción que está xogándose a vida loitando para defender a súa terra e a súa natureza. A falta de prevención e o desleixo son a principal causa da traxedia que están a vivir os nosos montes. Non invertir en prevención é un erro que se repite ano tras ano. Non se trata de invertir 15 días no verán en extinción, senón en prevención durante todo o ano. Semella que os señores da Xunta non nos escoitaron suficiente no ano 2017 e, polo visto, pretenden seguir con este modelo forestal nefasto para o noso país. Agora mesmo, o incendio do Macizo Central xa é o máis grande de toda a historia da Galiza. A este tamén se suman os incendios da Mezquita, de Oimbra, de Seixalbo e todos os incendios que están hoxe en día activos ao longo e ancho do país. Precisamos urxentemente de dotarse de servizos ao rural e fomentar a actividade agrogandeira no monte. Debemos impulsar leis cunha perspectiva ecolóxica que poñan o monte ao servizo do pobo galego. Queremos un monte vivo que non caia no abandono e que non arda cada ano poñendo en risco o noso valor natural. Temos que reaccionar como pobo porque nos están queimando a casa. Necesitamos unha soberanía para poder decidir sobre o noso territorio. Lumes nunca máis.